Veña, imos comezar cunha ollada cara ao exterior. Despois das ameazas de Donald Trump para ocupar Groenlandia, a ministra de Defensa non descarta participar na misión europea na illa. María Cheda, que máis datos temos? Pois, Carlos, a ministra foi breve, pero sí sabemos que España non desbota a posibilidade de participar nun plan de vigilancia en Groenlandia do que xa forman parte Francia, Suecia, Alemaña e Noruega. Son 4 países que xa anunciaron que conformarían este operativo despois do fracaso das conversas entre Donald Trump e as autoridades tanto danesas como de Groenlandia. De todos os xeitos, a ministra pide prudencia, non precipitar os acontecementos. O tempo que deixou caer que a decisión tomarase esta mesma semana, entre hoxe e mañá, porque xa falou con todos os grupos parlamentarios. Trump insiste en apropiarse de Groenlandia. Di que a necesita por razóns de seguridade fronte a China e Rusia, e ante a súa insistencia o goberno danés decidiu reforzar os seus efectivos na illa. Suecia, Noruega, Francia e Alemaña xa se sumaron a esa misión militar europea. España tampouco descarta enviar tropas. Pero vamos viendo a lo largo del día de hoy. Yo creo que no hay que precipitar acontecimientos. Todo el mundo está muy pendiente del tema. Sería gravísimo que eso se produjera, pero vamos a ser prudentes. O socio Sumar non se posiciona polo momento. Vamos a esperar a tener toda la información y conformar una decisión en el ámbito de nuestro espacio. Esquerra compara o caso con Ucraína. Inda non sendo da OTAN, Pedro Sánchez citou os partidos porque quere mandar alí tropas españolas. Y en cambio no se hable de enviar tropas a Groenlandia, que sí que forma parte de la OTAN. Me sorprende, es una contradicción. ¿Usted mandaría tropas a Groenlandia? Diplomacia. Para Podemos, as ameazas de Trump a outro membro da OTAN constatan que a organización está morta. Tenemos que salir de la OTAN y cerrar las bases norteamericanas en España, porque enviar tropas a Groenlandia no va a valer de absolutamente nada. Vox fala dunha nova orde mundial. Europa es absolutamente irrelevante y España todavía más. Y estamos en una situación muy vulnerable por culpa de la política exterior de este gobierno. Mentres decide sobre o envío de tropas, o goberno español pediulle a Trump que cese as presións sobre Groenlandia. Ben, se España envía tropas a Groenlandia, sumeríanse as de Alemaña, Francia, Noruega e Suecia, que están xa sobre o terreo na chamada Operación Resistencia Ártica. Intentan apoiar a Dinamarca e evitar unha posible invasión dos Estados Unidos á illa. Imos en directo ata Bruxelas. María Calvo. Sí, Carlos, porque como estamos vendo, Donald Trump sigue insistindo en que necesita Groenlandia, e iso despois da reunión de onte en Washington, trala que a primeira ministra danesa dixo que foi difícil e que existen desacordos fundamentais cos Estados Unidos. Neste contexto, Dinamarca decidiu reforzar a seguridade no Ártico con esa chamada Operación Resistencia Ártica, na que xa participan varios países europeos. Hoxe a Alemanha envía 13 militares, outros 15 Francia, que se unen a efectivos de Suecia, Noruega, Reino Unido e a propia Dinamarca. O ministro de Defensa danés confirmou que a presenza militar internacional en Groenlandia será estable, con rotación de tropas doutros países aliados da OTAN. Polonia, pola súa banda, xa descartou que enviará soldados, advertindo de que un conflito entre países da alianza sería catastrófico. Outra fronte aberta témola en Irán. España pídelles aos 140 españois que quedan no país que marchen ante o risco dun conflito armado cos Estados Unidos. A situación no país é dramática, con máis de 3.500 mortos desde que comezaron as protestas sociais contra o réxime dictatorial dos ayatolás. La Embajada de España en Teherán, con su embajador al frente, sigue plenamente operativa en estos momentos al servicio de los españoles. Así que, por favor, que entren en contacto con ellos o que entren en contacto con los teléfonos que se encuentran en la página web de la Embajada y del Ministerio de Asuntos Exteriores, con la unidad de emergencia consular aquí en los servicios centrales. A UCO da Garda Civil pide permiso para buscar probas de máis subornos nas contas do ex número 3 do PSOE, Santos Cerdán. En concreto, os investigadores queren comprobar se Cerdán desviou 376.000 euros procedentes de comisións ilegais dende a súa empresa Servinavar a unha cooperativa na que traballaba a súa irmá.
A corrupción centrou precisamente a comparecencia da ministra de Facenda esta mañá no Senado. María Jesús Montero defende o rescate da aerolínea venezolana Plus Ultra que investiga a xustiza e rexeita asumir responsabilidades políticas no nomeamento do expresidente da SEPI, de Vicente Fernández, investigado por cobrar a cambio de influir na adxudicación da obra pública. A vicepresidenta María Jesús Montero defende na Cámara Alta a actuación do Goberno nos supostos casos de corrupción que están baixo investigación xudicial. No hay ningún tipo de responsabilidad política en la SEPI, al menos en la información conocida. Unha investigación sobre supostas irregularidades na contratación pública que levou a rexistrar as sedes do Ministerio de Facenda e de Transición Ecolóxica na busca de documentación. Todo esto está girando a su alrededor. Usted, señora Montero, es el mejor soldado que tiene Sánchez. De momento se ha quemado solo las manos por su gente, pero sabe usted que en su siguiente destino es posible que se queme entera. Os socios de investidura reclaman medidas. Afecta a quien afecte y caiga quien caiga, hay que actuar con contundencia. Dende o Partido Popular defenden a creación dunha comisión de investigación que aclare a actuación do Goberno. Seré a la vicepresidenta de las mordidas, la jefa política de Ábalos y Cerdán, la amiga y compañera de Paco Salazar, la responsable política del agujero negro de la SEPI y la ministra que dinamitó la igualdad y la solidaridad entre españoles. Esa es usted. Por eso está hoy aquí, señora Montero. A vicepresidenta responde. Simple y llanamente porque soy la vicepresidenta del Gobierno, pero sobre todo porque soy la candidata del PSOE en Andalucía. Unha sesión no Senado na que tamén compareceu a ministra para a Transición Ecolóxica, Sara Aguesen. Galicia urxe o Goberno a sentar a negociar un novo modelo de financiamento que teña en conta todas as comunidades, non só a Cataluña. O conselleiro da Presidencia, Diego Calvo, apunta que na repartición de cartos deben terse en conta a dispersión e o envellecemento da poboación. Estamos dispostos a negociar un novo sistema de financiamento, pero negociar un novo sistema de financiamento entre todas as comunidades autónomas e no seo do Consello de Política Fiscal e Financiera, non en reunións privadas con inhabilitados porque o presidente do Goberno anda escaso de apoios. E falando de cartos, cada vez pagamos máis pola cesta da compra. A inflación está contida nun 2,7%, que é unha décima menos incluso que o ano pasado. Pero se imos ao detalle, vemos que os alimentos están nun 3%, a taxa máis alta dende xullo do 2024. A atención á suba de algúns produtos básicos das nosas cociñas, pagamos un 31% máis polos ovos e tamén subiron moito a carne de vacún e o café. No outro lado da balanza están os alimentos que abarataron. O aceite de oliva foi o que máis baixou de prezo, falamos dun 31%, despois, iso sí, das subas dos anos anteriores, e o prezo do azucre tamén caeu. Os ovos lideran o ranking dos produtos básicos que máis subiron no último ano. En concreto, encareceronse en máis dun 30%. Neste restaurante de Vigo, as tortillas son a súa especialidade. En esta cociña empregan cada día dúcias e dúcias de ovos. A suba do seu prezo sae para este establecemento un quebradoiro de cabeza. Nesta cociña a tortilla é a raíña. Aquí gastanse 90 dúcias de ovos a semana que cos últimos datos do IPC obrigan o seu propietario a refacer as contas. En 45 anos que levo de profesión nunca había visto unha cousa igual. Porque pode subir 4 euros, 5 euros, pero non pode subir 3 veces máis os huevos. Mentre se baten ovos e se fan tortillas sen parar, intentan manter a calidade e non subir os prezos ao cliente, un equilibrio difícil de conseguir. Repercute que hai que subir os precios, hai que o cliente non lle gusta eso, porque claro, rapidamente se lle subes 10 céntimos, pois xa te dice conchos. Nótano tamén os consumidores. Durante o último ano, este alimento, un dos máis habituais da nosa dieta, subiu exactamente un 31,3%. Claro, ¿cómo no lo voy a notar? Si casi de hace un año aquí es el doble. Entonces... No noto nada porque eu teño galiñas, entonces... Muchísimo. Sí, la verdad que lo he notado. Con esta situación, o ovo deixa de ser por agora un dos símbolos da cociña accesible nos nosos fogares. E hoxe celébrase unha nova xornada de protestas dos gandeiros agricultores vascos e navarros polo acordo comercial da Unión Europea e Mercosur.
Así marcharon ata a fronteira de Irún para concentrarse esta mañá para reclamar axudas pola dermatose nodular que afecta o vacún e tamén para denunciar o desamparo que sofre o sector. As organizacións agrarias anuncian un calendario de movilizacións. Abrir un proceso de movilizaciones la semana del 26 al 30 de enero de este mismo mes, dando flexibilidad a todos los territorios para que en función de sus particularidades cojan una fecha u otra dentro de esa semana, pero centrando de forma especial el día 29 de enero, que es donde queremos concentrar el mayor número de movilizaciones. Aquí en Galicia intensifícanse as protestas ao aproximarse a sinatura o sábado do Tratado de Mercosur. Uns 100 tractores seguen rodeando a rolda da muralla de Lugo. Os agricultores reuníronse con representantes da Deputación e máis da Xunta. Buscan o seu apoio. Queremos feitos e defensa efectiva dun sector que, segundo nos veñen vendendo desde fai moitos anos, é un sector estratégico de Galicia. E firmando este acordo do Mercosur, están aniquilando. E iso é o que non podemos permitir e non o vamos a permitir. Antes de reunirse cos produtores, a conselleira do Medio Rural, María José Gómez, comprometeuse a exixirlle ao Goberno que sexa estrito nos controles de fronteiras e insistiu en que os produtos de fora deben cumprir cas mesmas exixencias cos daqui. Calquera produto que entre de terceiros países cumpla escrupulosamente as mesmas exixencias que teñen que cumplir os nosos produtores. Teño que dicir que o produto que sae do agro galego é un produto de excelente calidade, cumplindo con todos os requisitos medioambientais e sanitarios que se exixen dende a Unión Europea. As mulleres que denunciaron dentro do PSDG a José Tomé por acoso sexual poderían acudir nos próximos días á Fiscalía. Segundo unha información xornalística, tomarán esta medida ante a inacción do partido. O xornal ABC asegura que varias mulleres van presentar ante a Fiscalía unha denuncia contra Xosé Tomé. Toman esa decisión ante a inacción do partido logo de que lle trasladaran episodios de acoso sexual. Desde o PSDG insisten en pedirlle que entregue a acta, pero a decisión corresponde a él. Nós temos pedida esa devolución desa acta, pero a acta é persoal e intransferible. Tamén pediu que entregase acta ao BNG, malia a súa negativa, os nacionalistas parecen dispostos a seguir contando co seu voto para levar adiante o goberno bipartito da Deputación. Tamén dixemos que esa persoa non podía estar no de presidente nin no goberno da Deputación e vai estar fora da presidencia e evidentemente tamén vai estar fora do goberno da Deputación. Para os populares, socialistas e nacionalistas deixaron claras as súas prioridades. Que priorizaron os seus intereses políticos e como non monetarios para aceptar o voto dese presunto acosador sexual e da súa cómplice encubridora e manterse así no goberno da Deputación de Lugo. Lonxe de entregar acta de deputado, Xosé Tomé xa manifestou que a nova presidenta da Deputación contará co seu apoio. E de novo dende Tailandia chegan imaxes impactantes da caída dun guindastre, nesta ocasión sobre unha estrada. Estaban construindo unha ponte elevada en Bangkok e a estrutura veuse abaixo sobre os coches. O resultado, 2 mortos, só un día despois do accidente que deixou 32 falecidos tamén pola caída dun guindastre sobre un tren. En Manacor, en Mallorca, morreu un mozo de 18 anos ao derrubarse o teito da súa vivenda. O irmán da vítima, un neno de 12 anos, foi evacuado ao hospital en estado menos grave. Os dous dormían no mesmo cuarto cando ocorreu a derruba e quedaron atrapados baixo os cascallos. Un bombeiro que participaba no desentullo quedou ferido ao producirse unha segunda derruba. Un esfondramento d'un edifici de planta baixa i pis. Aquest pis estava totalment inutilitzat, no s'utilitzava com a magatzem. I sí que a baix hi havia 2 habitacions ocupades, una d'elles era el pare i la mare de la família i després l'altra hi havia 2 nins. Pensam que és un tema estructural, purament estructural. Evidentment, quan se col·lapsa una estructura, el renou és com un renou molt fort, tipus explosió.
Un avión de Turkish Airlines tivo que aterrar de emerxencia no aeroporto de Barcelona tras recibir unha ameaza de explosivo a bordo. Persoal de emerxencias desaloxou os 150 pasaxeiros. Revisaron o avión e constataron que non había ningunha bomba a bordo. Ao parecer todo foi un malentendido. Un pasaxeiro escribiu no seu móvil algo referente á suposta presenza dun explosivo dentro do avión e outro pasaxeiro que estaba ao lado, o velo, alertou a tripulación. A policía dá por desartelladas 3 redes criminais que colaboraban para introducir grandes alixos de cocaína en España. Unha organización colombiana metía a droga en barcos de contedores nas costas americanas e asaltaban despois os mercantes preto das costas españolas para retirala. Para iso contaban co apoio do coñecido como Cártel dos Balcáns e outra banda de narcotraficantes do campo de Xibraltar. Nos rexistros detiveron 30 persoas e incautáronse de 2 toneladas e media de cocaína e numerosas armas de guerra. Segundo algunhas fontes, entre os mercantes asaltados están os que fan a ruta Vigo-Málaga. 2025 foi un ano bastante bo na loita contra o narcotráfico, segundo as forzas de seguridade. Houbo alixos moi importantes, como o da Pobra, con máis de 3.600 kilos de cocaína, que é o maior do ano en toda Europa. E tamén moitos golpes menos mediáticos, pero que tamén fan un burato importante nas mafias que se lucran ca droga. Mafias, por certo, que xogan con vantaxe. Calcúlase que nas costas galegas entra un alixo a semana. Como nunha partida de xadrez na loita contra os narcos móvese ficha segundo o xogo contrario e en Galicia o taboleiro cambiou xa hai anos. Están entrando outro tipo de mafias ou de grupos, organizacións, pero siguen confiando no autóctono galego. As organizacións galegas prácticamente xa se especializaron en nas descargas, no transporte. Pero que marca as reglas agora son as mafias albanesas, son os empresarios os que poñen os cartos. Nas últimas horas caía un grupo en Vigo, outro máis, e xente que xoga duro. Ahora están actualmente en toda España, de hecho se vio en este año una descarga de sustancia estupefaciente, en concreto, una tonelada de cocaína en Vilanova de Arousa. Transportase dunha maneira moito máis grande, moita máis cantidade, porque contan con as pérdidas. Dos grandes cargamentos, os grandes alixos do 2025, 3.600 kilos na Pobra, 4.000 aos poucos meses nun barco que viña cara a Vigo, cifras que antes non se vían e que chegan por mar. A través de portos, de feito de Vigo ocupou o 4º posto en entradas de droga ou por debaixo da auga. En cuanto a la detección de semisumergibles sí que lo tenemos bastante complicado, al final portan mucha sustancia estupefaciente en su interior. Entonces es complicado, por eso necesitamos la cooperación internacional con otras unidades. Son David contra Goliat, pola globalización do mercado, polo avance nas tecnoloxías e polo lastre do propio sistema. Dende todos os ámbitos da loita contra o narcotráfico, clámase por unha reforma legal que axilice os procedementos. Na Pobra de San Xiao, en Láncara, volveron a asaltar unha casa a plena luz do día. É a segunda vez en menos dun mes. Nesta ocasión usaron unha radial para reventar a caixa forte na procura de cartos e xoias. Todo revolto e un intenso cheiro a queimado foi a escena que encontrou a propietaria ao abrir a porta da casa, entraranlles a roubar e non había moito tempo. Total, que me llama llorando, diciéndome, mira, acabo de entrar, está toda la casa patas para arriba, robaron. Y olía muchísimo a hierro quemado, a chamusquina, pero un olor horrible, os acababan de estar. Porque son 3 plantas la casa y en la planta baja tenemos una caja fuerte que la forzaron. A casa na que entraron é a da nai de Pilar. Nela viva a súa irmá, que di que foron directos pola caixa forte que reventaron unha radial. Allí había dinero. Logo se llevaron todo el oro que teníamos a la vista, desmantelaron toda la casa. Na zona hai preocupación porque hai un mes houbo outro roubo. Foi nunha casa desta urbanización. Tamén actuaron de día e levaron 10.000 euros en cartos e xoias. Dos casi de un mes para el otro, 2 robos seguidos en el mismo sitio. Alguien nos tiene ya controlados. Esperemos que no vaya más y que la Guardia Civil pueda dar con ellos. O mesmo agarda Pilar. Que no sé, que los cojan rápido si es que los pueden coger, porque claro.
A Garda Civil investiga os 2 roubos. Falamos agora dun condutor dunha furgoneta que podería quedar sen carné ata 4 anos. Circulaba pola AP9 a 185 km por hora, cando só podía ir a 90 e a máis do dobre do permitido. Alejandro Álvarez. Sí, esta auténtica temeridade foi captada polos axentes da Garda Civil mentre realizaban un control de velocidade con radar aquí na AP9 ao seu paso por este concello de Abegondo. Pero ante as condicións climatolóxicas adversas desbotaron a idea de facer unha persecución a toda velocidade para interceptalo. O que se fixeron foi investigar e identificaron ao condutor. Trátase dun home veciño da Coruña que agora está sendo investigado por un presunto delito contra a seguridade viaria. Como ti ben indicabas, Carlos, circulaba nada máis e nada menos que 185 km por hora, o dobre do permitido, xa que as furgonetas non poden sobrepasar os 90 km por hora en vías como esta. Un veciño de Vilagarcía levou un bo susto na ría de Arousa. A embarcación que manexaba quedou sen motor cerca dunha zona rochosa e a piques estivo de emborcar. A rápida intervención dos gardacostas de Galicia evitou males maiores. Nesta imaxe podemos ver o momento no que os gardacostas de Galicia procedían a remolcar a embarcación de recreo que onte quedou á deriva ao norte da illa de Arousa. O único tripulante da nave deu a voz de alarma pasadas as 12:30 da mañá, ao quedarse en motor cerca dunha zona rochosa. A rápida intervención da patrulleira Illa de Cortegada evitou unha traxedia. Rapidamente mobilizamos esa patrulleira e acudiu á zona do rescate, localizou a embarcación que tiña unha persoa a bordo e rapidamente deulle remolque, enganchouna e librou de escachar nas rocas. Afortunadamente non houbo que lamentar feridos nin danos materiais. A embarcación foi remolcada ata o Porto Deportivo de Vilagarcía de Arousa. Estas intervencións levadas a cabo polos gardacostas de Galicia son bastante habituais, sobre todo durante a tempada estival, aínda que as máis graves son no inverno. Este último ano, que é 2025, levamos intervencións directas de gardacostas de Galicia, unhas 60 ou 70 de búsqueda e salvamento. Hemos registrado uns 15 mortos na costa e outros 15 desaparecidos. Nos seus 35 anos de historia, o Servizo de Gardacostas de Galicia rescatou máis de 2.000 persoas. E ao Porto de Vigo chegou outra embarcación en apuros, neste caso un gran portacontedores que sufriu un corremento de carga polo temporal. Mar Novas. Si, o María Francisca, este enorme portacontedores chegou aquí ao peirao transversal do Porto de Vigo onte a noitiña, navegaba a altura de Aveiro, dirección Vigo, cando emitiu ese sinal de alarma porque o temporal afectou a carga. Perdeu varios contedores e outra parte, como pode apreciarse, está desprazada, mesmo moi afectada. Nestes momentos estáse a estudar o estado dos colectores e tamén deseñando a operativa necesaria para recolocalos ou aseguralos sin que supoña ningún risco ambiental, segundo informa o Porto de Vigo, que xa ten experiencia en casos semellantes. O ano pasado actuou con 2 grandes barcos na mesma situación afectados por temporais no mar. É un dos efectos da nova fronte que atravesa Galicia. Hai aviso en todo o litoral polo temporal marítimo e tamén no interior por vento e por chuvia. Xoel. Sí, choivas que foron localmente intensas durante gran parte desta mañá e refachos de vento de ata 70 km por hora en puntos da provincia de Pontevedra, tamén da Coruña ou no litoral lucense. En calquera caso, como lles amosamos desta hora en directo neste telexornal, parece que mellora a situación, pero mantéñense activos eses avisos no mar, como dis, de nivel laranxa por mar combinada e ventos de forza 8. Meteo Galicia mantén tamén activo dende as 12 desta mañá avisos por ondas que na Costa da Morte, tamén nas Rías Baixas, poderían superar os 5 metros de altura. Pola súa banda, a EMET mantén activos para este xoves avisos de nivel amarelo na Mariña lucense que mañá venres pasarán a nivel laranxa. Estas que ven son imaxes que nos chegan dende a praia de Riazor, na Coruña. Como poden apreciar, as ondas de ata 5 metros levaron por diante boa parte da duna levantada ao final do verán, precisamente para protexer o paseo marítimo das inclemencias do tempo. O vento tamén está sendo protagonista nesta xornada na Coruña. Os bombeiros tiveron que asegurar varios cartéis que ameazaban con caer e o Concello decidiu pechar ata mañá parques e xardíns.
E ollo porque o vento tamén está condicionando a circulación. Moita precaución, se teñen que circular pola A8 entre Lourenzá e Mondoñedo. Imos ver agora imaxes en directo dun punto deste tramo a través dunha cámara da DXT. Os refachos son tan fortes que está limitada a velocidade. Non se pode ir pola autovía a máis de 60 km por hora. Ademais, só poden circular por ela os turismos, nada de camións. Estas de aquí son imaxes uns kilómetros máis adiante nesa mesma autovía A8. Os refachos son tan fortes que moven as propias cámaras de tráfico. Solo fai falta mirar este tempo para darse conta, porque isto é criminal. Eu estuve en Vigo, estuve por Villa García, por Noia, por Andalucía, por Castilla-La Mancha, e non chove como aquí. Demasiado, aquí demasiado, e pouco sol, eso sí, mucha agua e pouco sol. A fama de ser o sitio máis chuvioso de Galicia acompaña históricamente a cidade de Santiago, non é un segredo, pero a realidade é ben distinta. Hai un lugar en que chove o dobre que na capital galega, e Nuria Castro sabe cal é. Ilústranos, compañeira. Sí, Carlos, hoxe botamos abaixo un mito, unha lenda urbana da chuvia impenitente de Santiago de Compostela e tiramos de datos. En 2025 choveu o dobre que na capital galega, máis de 3.500 litros por metro cadrado, neste lugar no que nos atopamos, en Santa Comba. Son datos que se rexistran na estación meteorolóxica de Fontecala, uns 10 kilómetros do casco urbano. Malia ser un récord que poucos levarían a gala, o certo é que aquí en Santa Comba teñeno máis que asumido, lévano ademais con estoicismo e con bo humor. Se chove, din que chova. Estas imaxes son do 26 de xaneiro do ano pasado na Alameda de Santa Comba. Foi o día máis chuvioso de 2025 en toda Galicia, 166 litros por metro cadrado, o que chove, por exemplo, en todo un ano en Lanzarote. Hai moita humedad, moita chuvia, seguido chovendo, chuvia, isto é un aburrimento. Os invernos son crudos, xa non tanto como antes, como tempos pasados. A pouco máis de media hora de Compostela, en Santa Comba recolleronse ano pasado o dobre de litros por metro cadrado que na capital de Galicia, case 3.500 na estación meteorolóxica de Fontecada. Home, chover chove, moito. En Fontecada, sobre todo, chove moito. E fai frío. Hai que poñer de lombo, e a agua aquí non nos fai daño a nós. O que nos fai daño é o aire, a agua nos corre moi ben por baixo. En Santiago foron 1.700 litros, pero a humidade trascende máis na capital galega, destino de peregrinos de todo o mundo que teñen que dar maneiras de protexérense da chuvia, por moito que en Santiago lle chamen arte. Visto así dende fora, dende casa, quizás, pero aquí ahora mesmo na rúa no, arte no. Los niños en casa, non hai donde salir. A min da chuvia me molesta máis o vento, por o paraguas. Pero depois se chove, xa estou acostumbrado, pois mira que chova. O temporal no mar obriga a deixar amarrada boa parte da frota e a falta de peixe notase nos mercados galegos. Bastantes vendedores optaron por pechar e os que están abertos fano con pouco que vender. Reyes Rego. Sí, aquí neste mercado da Praza de Lugo, por exemplo, os vendedores contanos que o que máis escasea é a meiga, a pescada e o peixe grande de forno. E xa se sabe que cando hai menos o prezo sobe. Calculan que alrededor de 5 euros máis o kilo en case todas as especies. Con todo, aseguran que hoxe, xoves, é o día da semana que máis peixe houbo. Ante a escaseza de capturas, houbo vendedores que decidiron pechar os seus postos e os que abriron non puideron ofertar todo o que lles gustaría. Sí que se nota, hai menos postos abertos e menos peixe tamén en cada posto. Rodaballo moi poquito, lubina non hubo gran cosa tampouco, bacaladitos moi poucos, jurelos pequenitos nada. De forno hai pouco, menudo tamén hai pouco. E precisamente a escaseza de algunha especie repercute nos prezos. Con todo, os vendedores explican que baixaron respecto ao Nadal, pero non tanto como deberían nestas datas. El ejemplo del lenguado, que sigue a 43, y en estas fechas pues podía ir perfectamente sobre 35, que les llegaba bien. Pero claro, para haber temporal hubo muy poquito, pues sube el precio. La merluza bajó mucho, porque estaba a 30 y va a 18 o a 16, depende del tamaño, pero perfectamente podía ir a 12. Escasea tamén o marisco, sobre todo os percebes e a centola, porén neste mercado aseguran que os prezos non subiron dun xeito exaxerado. Camarón moi bueno a 90, e tengo percebe a 85, 95 e 105.
Bueno, ese ya se fue. Después tenemos centolla muy buena del país, entre 45 y 30, muy buena. Semella que esta imaxe seguirá repetíndose nas próximas xornadas. Esta fronte tamén vai deixar neve nas próximas horas, aínda que non en cotas tan baixas como hai xusto 39 anos. Nunha semana como esta, pero do ano 1987, a neve callou en Galicia mesmo ao nivel do mar e colapsou os centros das cidades da Coruña e de Vigo. As rúas de Santiago tinguíronse tamén de branco e algo máis arriba, na contorna dos estudios da Televisión de Galicia en San Marcos, a estampa parecía máis propia da alta montaña. Galicia volve bater marcas de doazón de órganos e trasplantes. Durante o 2025 realizáronse 429 intervencións. Máis da metade, 229, foron trasplantes de ril. En segundo lugar, sitúanse os de fígado con 116 intervencións e en terceiro lugar os de pulmón con 51. Destaca ademais que se trasplanta a persoas cada vez máis maiores e que aumentan as operacións con outros órganos, como por exemplo o páncreas. Os trasplantes pancreáticos, que son dos máis complexos, experimentaron a maior subida. Incrementáronse un 75% con respecto ao ano anterior. De fígado, pois xente maior de 70, pero de ril, xente de 85 anos, o sea, cousa que hai anos non se podía facer. As negativas familiares, que un día supuxeron un escollo importante no programa de doazón en Galicia, quedan xa atrás. A inclusión social das persoas con diversidade funcional pasa porque poidan acceder a un posto de traballo. É o obxectivo da Asociación de Discapacidade Intelectual de Ourense, Aspamadis, que hoxe fai 10 anos, unha década sementando inclusión, e o seu lema, traballando cos usuarios e as súas familias para construíren oportunidades, confianza e emprego. A princesa Irene de Grecia, irmá da Raíña Sofía, faleceu esta mañá en Madrid aos 83 anos. A irmá máis bella de Dona Sofía vivía en España dende os anos 80. Nos últimos días empeorara o seu estado de saúde e, de feito, a Raíña Sofía anulou a súa axenda pública. Os reis Filipe e Leticia e a Raíña Dona Sofía fixeron público un comunicado mostrando o seu pesar polo falecemento. Se bebes non conduzas, dicía hai anos a DXT, e se vas ao centro, tampouco. Ese podría ser o lema agora do século XXI. Tráfico advirte de que a medio prazo será inviable entrar cun vehículo privado nos centros das cidades e a cambio propón alternativas. Entre elas, compartir coches. Carlos. Así é, Carlos, non hai asfalto para tanto coche. A DXT, así como outros organismos que traballan coa mobilidade, insisten na idea de que nas cidades do século XXI non hai espazo físico para a enorme cantidade de vehículos que cada día acceden aos centros urbanos. Por iso, hai sobre a mesa diferentes propostas para reducir a cantidade de coches que chegan ás cidades ou ás vilas. É algo que xa se fai en diferentes lugares do mundo, hai diferentes propostas. Se cadra a máis radical limitar, prohibir directamente que os vehículos privados, os vehículos particulares, entren en determinadas zonas, pero a DXT ten agora mesmo sobre a mesa outra proposta: compartir coche. É algo que xa se fai en algunhas cidades. É factible facelo aquí en Galicia? Fagamos unha proba. En cantos destes coches vai máis dunha persoa? Certo, a chuvia non axuda, pero a velos hainos. Eu traballo no Sergas, son técnico de laboratorio e comparto coche, traballamos no Hospital do Meixoeiro, os meus compañeiros e máis eu. Entonces, facemos o trasecto de Cangas o Meixoeiro, pois todos os días. Mónica non é a primeira. No Arquivo atopamos máis viaxeiras que comparten coche. Díxome se estaba interesada en compartir coche. Eu dixelle, por suposto que sí. Pero son minoría. Segundo a DXT, no 85% das entradas ou saídas por traballo ás grandes cidades vai só unha persoa. Al centro da ciudad vas con transporte público y si tienes prisa, coges un taxi, un Uber o un Cabify. Al centro da ciudad no vas a ir con eléctrico, ni con diésel, ni con gasolina, no nos equivoquemos. Yo creo que sí, si son viajes entre ciudades, más que nada, pues es un apoyo también económico para el propio conductor. Noutros países fase, como en Grecia, eu viví en Grecia, é bastante común compartir coche. Sí que es verdad que faltan todavía plataformas en las cuales pues te puedas orientar y te lo faciliten más, ¿no? Pero sí es una opción.
A tecnoloxía vai axudando, xa existen grupos con centos de usuarios e tamén aplicacións móviles deseñadas especificamente para compartir coche. Se teñen algún obxeto ou algunha xoia de prata pola casa, saiban que dende outubro multiplicou por 3 o seu valor. A prata súmase ao ouro como valor refuxio para os investidores e o seu prezo anda disparado. Cando arrastraban un ano de récord nos prezos do ouro, xoieiros e ouribes enfrontanse agora á suba da prata. Pasamos prácticamente un eurogramo fai nada a 2,5 euros en nada, o sea que, quero dicir, un espacio breve de tempo se está multiplicando un 150%. E se sobe a materia prima, sobe o produto final. De colar cintas, fai pouco estaba en 580, xa unha peza cara, pero ahora estamos en casi 800 euros. E di que xa asinaría deixalo así, pero cree que aínda terá que volver subir os prezos porque a perspectiva é mala. Toda esta subida do metal realmente o que reflexa é a tremenda inestabilidade política que estamos a vivir e o mal pronóstico que se ven para o ano que ven. E prata que gasten, prata que teñen que repoñer para seguir traballando. Coa materia prima en prezos desorbitados, teme pola supervivencia de artesáns como ela. As vendas diminúen, así que agora vese nunha encrucillada. Escoller se vais a nivel de produción ou subes, mantes o que tes e tes que ir a vender a outros sitios, evidentemente, porque vemos que se está facendo un produto de luxo realmente. A prata convertida en artigo de luxo. 2.500 euros pagan hoxe polo quilos que traballan con ela. Do ouro, mellor nin falar. Comprano a 130.000 euros o quilo e contan que este ano poida subir ata os 200.000. Intentamos pedirlles aos de Lalín unha cifra de cachuchas ou de kilos de grelos, pero dinos que é case imposible de calcular, porque van ser milleiros de persoas as que se acheguen a degustar un ano máis o prato estrela de Lalín, na capital do Deza, inauguran o seu mes do cocido. Bueno, é complicado, non, botar esa conta. De feito, hai un amigo da casa que sempre se metía con meu pai que lle quería botar as contas de cantas cacheras lle levaba cortadas na vida. A cifra de cachuchas non a sabemos, pero para saber a de potas ao lume hai que multiplicar por 7. A Feira do Cocido do 8 de febreiro será a edición número 58 e é de interese turístico desde 2020. A nos, máis que as cifras, custounos o ben que ole nas cociñas dos 26 restaurantes adheridos, ese vapor de tradición. Este é un prato que significa o que é a agricultura e a cultura da zona. Xe dos produtos que tiñan as casas, que era o seu porco, criaban o seu porquiño, tiñan a súa galiña, os ovos para facer os postres, as patacas que cosechaban, a verdura nesta época que é o grelo. Será por iso que se precisa raíz e moitos anos de experiencia para elaboralo, e método. Artesán, pero moi metódico e moi organizado. Aquí o ritual é comer en grupo e inclúe que os comensais vexan cortar a cachucha. Cando hai estranxeiros preguntamos, sabes? Porque culturalmente para un galego ver unha cabeza de porco cocida é algo normal. Temos verduras, legumes, proteínas, claro está, e sabedes que isto é unha auténtica maravilla. E despois os postres, non se pode olvidar un dos postres porque leva filloas, leite fritida, cañitas recheas, queixo con marmelo, flan, rosquillas de carnaval. Que máis queremos?